casa ten dúas plantas. Nesta planta baixa hai tres salas. Nesta primeira sala explícase un pouco que é a historia da casa e da fundación. Na segunda explícase o que é a vida e a terceira obra. Despois na planta de arriba xa está a vivenda máis ou menos recreada de cando vivía aquí Rosalía. Entón vou explicarlles un pouco que van a ver aquí na planta baixa e despois xa cando acabe, pois poden mirar todo tranquilamente e visitar a planta de arriba. Calquera dúbida despois a saída tamén poden preguntar que vou estar aquí. Vale.